Este es el cuento de una nena que se llama Antía. Es su amigo Joel. Antía está a punto de lanzar un penalti, algo que siempre teme. A Antía y Joel encantan dispasar su tiempo libre jugando fútbol. Cuando no están jugando fútbol, están viendo su equipo favorito, o Depor, la tele. Un día, la vida de Antía cambió. No se encontraba muy bien. Fixeron moitas probas e finalmente descubriron que tiña cancro. A vida da Antía non sería o mesmo. Tivo que ir ao hospital e pasar un tempo longo mentre os médicos traballaban moito para curala. A Antía caeulle o pelo. Non tiña forza e tampouco tiña ganas de comer. A Antía estaba triste. O seu médico Camilo intentou o que puido para animar a Antía. Antía contoulle que botaba de menos o seu amigo. Camilo tivo unha idea. Decorou o cuarto da Antía de azul e branco. Colgou un póster do Depor na parede. Deixoulle ver os partidos do Depor e, cando a visitaba, vestía a camiseta do Depor por encima da bata. Joel fixolle unha visita e regaloulle un balón asinado por todas as compañeiras de equipo que tamén a botaban de menos. As visitas de Joel e o cuarto decorado por Camilo ao médico deportivista animaron a Antía. Una vez que mellorou algo, Camilo deixou que Antía fose para casa. Case 2 anos máis tarde, Antía xa está ben e ten a alta. Está xogando co seu equipo nun torneo benéfico no Dogondo. Os cartos que se fan van para o Centro Oncolóxico de Galicia. O hospital usa os cartos para comprar medicinas e máquinas novas. O equipo de Antía está na final e chegan os penaltis. O dela é o que decide. Mira para Joel e para Camilo nas bancadas, bota o sorriso e tira o penalti. Todos xuntos na mesma loita. ¡Mete un gol al cancro!